Estamos no día grande na inauguración da Caixa Máxica do estudio de grabación Alexandre Bóveda de Cuac FM. Están os nervos a flor de pel porque estamos a piques de achegarnos a hora da inauguración oficial. Xa está todo o mundo, como podedes ver, preparando, ultimando os últimos detalles antes do momento grande que terá lugar en breves instantes. Imos a preguntarlle a xente como foron estes meses de preparación deste estudio, todo o esforzo colectivo da asociación para crear este novo espazo de grabación e disfrute das ondas radiofónicas aquí en Cuac FM. Estamos con Roberto Catoira, presidente da Asociación Alexandre Bóveda, por suposto, membro de Cuac FM, co seu programa Recendo, a Fume de Carozo, vamos, que vive nesta emisora. Roberto, que tal nestes momentos, nestes intres previos á inauguración do novo estudio? Non vou decir que estou nervioso, porque xa teño unha longa trayectoria en inauguracións e cosas polo estilo, pero está claro que estamos moi emocionados e contentos, porque... penso que este novo estudio de grabación vai facer que a emisora creza en capacidade de producción e de traballo pois moitísimo, e ademais, como todos os que estamos xirando en torno a este colectivo, a esta emisora, estamos absolutamente engaiolados, enamorados deste traballo de facer radio, pois sabemos que o imos pasar en grande e que a nosa vida social e felicidade en torno a este local vai a ser aínda máis placentera do que xa era, que era bastante. Tommy elegido, imos comezar. Efectivamente, en brevísimos instantes, en canto saia toda esta xente que se achegou ao campus da Zapateira hoxe, este día tan emocionante e ilusionante, arrancamos xa. Nos quedan ali dúas ou tres persoas que son os músicos, que sempre son os que se perden todo. Compañeiros, empezamos. Imos aló. No día do señor do 29 de xaneiro de 2011 inauguramos o estudio de grabación Alexandre Bóveda cunha fermosísima placa que pon o seguinte: este estudio de grabación foi inaugurado o 29 de xaneiro de 2011 e bautizado en homenaxe ao intelectual e político galeguista Alexandre Bóveda. A miña saudade aínda quiso visitar devotamente os moitos cemiterios de Galicia onde dormen os derradeiros mártires da liberdade en número incontable. A miña imaginación viu unha fogueira en cada cemiterio, como outros tantos clamores de xustiza. Pero no de Pontevedra, viu unha labarada que chegaba ata o ceo. Era o lume de espírito de Bóveda, que non figura na santa compaña dos inmortais, porque non pertence a historia senón a tradición. En aroma de lenda, Bóveda terá de ser un maña próximo do Donxano a bandeira da nosa redención. Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Xa inauguramos o estudio Alexandre Bóveda, imos a recoller algunha declaración máis dos implicados neste asunto. Imos por aquí, vente, cámara. Temos aquí o director creativo da Caixa Máxica do estudio Alexandre Bóveda, Mariano Fernández. No momento álxido da música, unha declaración despois desta fantástica inauguración. Pois, a ver se o alto falante deixa falar o baixo falante. Todo ben, sí, contentos. Pero o mellor chega agora. E que é o mellor? Poñerse a traballar. Esta tarde gravamos cuñas de Cuac FM. Fernando Losada, de organizacionística, leva traballando na Caixa Máxica dende os seus principios. Probablemente unha das persoas que máis esforzo realizou nesta montaxe. Entón, Fernando Losada,
despois de todos estes meses de esforzo, que se sinte? Que el tapaporos es malo para la salud. Gracias, Fernando, por esa declaración fantástica, xenuína, auténtica, como non podría ser de outro xeito saindo de ti. Grazas a ti, querido Víctor Grande. He de dicir que os teus taladros foron magistrais para todo este tema da Caixa Máxica. O tema do corcho foi difícil de poñer, pero nunca nada será tan difícil de poñer como por spam. Odio o por spam con toda a miña alma. Odio esas pezas de por spam branco con esta música super épica que hai de Tchaikovsky que se está metendo aí por o altavoz. E odio o que tivo esa idea de montar un estudio. Pa que necesitamos un estudio de grabación para gravar? Vale, odias moitas cosas, pero que ama Fernando Losada? A Caixa Máxica xa montada. Vicepresidente de Coac FM, Oci de Castro, representación institucional da emisora neste acto, que tal, como viches esta inauguración? Pues muy ilusionante, es algo muy bonito ver como Coac FM va creciendo año tras año hasta el infinito y más allá, o sea, me parece precioso. ¡Buenos días, Coruña! Bueno, estamos hoy aquí, un día maravilloso en el que inauguramos el estudio de Alexandre Bóveda. Algo muy importante para Coac FM, algo muy importante para la radio y sobre todo algo muy importante para toda a Coruña, porque es maravilloso esto. Esto va a significar que vamos a doblar nuestra actividad, que nuestro potencial está creciendo indudablemente y yo creo que vamos a tener un año muy importante. Este 2011 va a ser muy importante y va a ser maravilloso para todos nosotros. Ojo al arde Coruña, ojo al arde Coruña, que va, lo va a petar muchísimo, que no es poco. Hilde, ¿qué tal secando después do parto? Bien, bien. Lo bonito además es eso, ver que un dibujo se convierte en realidad y lo más importante pues es que sabes que el proyecto no se va a quedar en cuatro paredes y media, sino que va a llegar a todas las casas. Estamos aquí con dos pilares básicos desta montaxe da Caixa Máxica que ainda encima non só curraron durante moitos días e innumerables horas con esforzo manifesto, sino que ainda encima se adicaron a deleitarnos cunha actuación musical folk, porque son os integrantes de Folking Trio. Que tal, rapaces? Moi ben, o sea, xa estamos integradísimos en cuarto. Pero non falo diso porque xa está, eso está clarísimo. Que tal, despois de tanto esforzo, pues ver toda esta xente aquí celebrando esta inauguración? Home, pois moi ben, eu son máis de radio máis que de tele, pero bueno. Pensa que é unha radio, que este un micrófono de Cuac. A cousa está ben, despois de ver a caixa montada fora, agora vela aí dentro, pois é unha satisfacción. Por todos os que traballamos, porque é algo noso, non, que fixemos nos. Cal diríades que foi a cousa máis complicada que vos enfrentaxedes nesta montaxe? Os tornillos dos pilares, de todo, por Dios. Unos tornillos así pequeñiños, bueno, pero fue... Pero sí que había un par de taladros que fixeron a súa labor a como ten que ser. Os taladros chegaban hasta esto, este cachiño había que atornillarlo a man. O sea, que fixemos un pouco de musculación, ¿no? No proceso. Sí, o que foi a estrutura, máis que nada. Foi... Depois, unha vez que estivo arriba, a cousa avanzou moi rápido, pero cando estaba baixo non víamos o momento de subir. Moi ben, pois nada, disfrutar dos pinchos que xa queda pouco, eh? Dame a impresión de que no, o cámara e máis eu nos imos a quedar sin pinchos. En fin, cousas do oficio. ¡Viva Juan! ¡Devolvemos la conexión!